Sobra dicir que a Costa da Morte é unha terra chea de lendas e acontecementos históricos que lle otorgan ao lugar un misticismo particular. Algunhas historias con certeza documentada e outras só recollidas no saber popular. Hai entornos que son máis propicios para que se desenvolvan este tipo de historias máxicas. O feito que nos ocupa non foi escollido pola importancia da historia mesma, senón polo encanto que emana do lugar. Oh, Captain, Captain. Oh, my captain is so mean. Entre o Val de Traba, en Laxe, e Pasarela, en Vimianzo, álzase un lugar máxico de indiscutible beleza coñecido como Torre da Moa. Cunha altura de 279 metros e vistas á lagoa e á praia de Traba, o conxunto pétreo de Moa está cheo de penedos que asemellan figuras humanas e animais. O can enfurruñado. O porco. O pato. O bico. Son moitos os nomes cos que o inxenio popular bautizou algunhas rochas que alí se atopan. Hai quen di que foron os celtas os primeiros poboadores do lugar. Tamén se recolle a presenza de Carlomagno cun exército ben armado. Pero quizáis o máis notable visitante fora o apóstolo Santiago. É o noso prezado peregrino o protagonista da lenda da cidade mergullada de Valverde. Conta a lenda que o apóstolo Santiago achegouse ás xentes da cidade procurando auga e esmola, pero todos lle negaron axuda. Con bágoas nos ollos e como mostra de castigo, inundou a cidade para sempre, convertíndoa na lagoa que podemos ver hoxe en día. Din as xentes do lugar que cando baixa a marea aínda se pode escoitar o repicar das campas.